creo que estes 30 anos foron non só vitais, é que foi o xerme, non, de crear un sistema literario galego, porque cando eu era pequena había 4 cousas para ler en galego. Xa hai moita oferta para ler en galego propia e de traducción, porque ten que haber as dúas opcións, non? Entón, os rapaces de hoxe, a xente de hoxe teñen unha normalidade co libro galego, si o queres escoller, non? Logo depende da túa escolla. O mellor neso no que temos que incidir en que se lea máis, pero de querer hai libro galego propio, hai libro galego traducido. Todo isto foi algo que se consolidou en 30 anos con moitas editoriais moi diferentes, máis ou menos especializadas, coa literatura infantil que fixo un camiño importantísimo en crear lectores con premios como Xerais tamén, non? Eu, repasando os nomes dos premios Xerais, estaba vendo cantos de Seslín e dos primeiros todos. Todos, porque en aquel momento foron moi importantes, era un pulo, a xente ía mercar os Xerais, non? Entón, eu creo que nestes anos fixose un camiño moi importante e que agora temos que seguir, dar o salto, buscar máis lectores, que a xente elixa eses libros galegos que hai, que elixa a lingua galega. E logo temos que buscar novos camiños. O mellor, hoxe falaba Manuel Bragado e así, o libro electrónico, outro tipo de alternativas, o mellor, o papel, que non podemos perder tamén as linguas minoritarias, non? Os medios de comunicación, dende logo, teñen moito que facer polo libro galego en xeral. Ten que haber de todo, ten que haber programas especializados na cultura, e dentro da cultura onde haxa o libro, pero eu creo que donde máis falla aínda é en que o libro sexa algo que poida estar nos programas de divulgación, refírome, que ti poidas facer en calquera periódico, atopar o libro como algo máis, en calquera programa de radio atopar historias de libros como algo máis, sen ter que cinguirte agora cultura. Non, o libro forma parte da vida, ten historias atractivas, maravillosas. Entón, creo que hai que demandar eses dous camiños. Especializado, que o ten que haber con xornalistas que fagan cultura nos distintos medios, pero tamén na divulgación xeral, que non falte cando alguén non vai buscar cultura, que atope donde sexa, como algo divertido, non? Que nos poda aportar cousas.